Serias dúbidas. Vostede fala dun desencontro entre o Concello e o Deportivo. Eu creo, sinceramente, que iso non é bo. É importante nesta cuestión, como en todas, que o Concello e o Deportivo vayan da man, porque, entre outras cousas, se está falando dun novo Riazor, dunha reforma, dunha ampliación do estadio pasado o Mundial, quen vai dotar de vida, de identidade a ese estadio, que ser o Deportivo da Coruña, sería lógico que vayan da man neste proxecto, máis alá do desencontro que hai entre o Concello e o Deportivo da Coruña, que a candidatura para o Mundial 2030 está pasando algo que a mí sinceramente pareceme inaudito e o temos manifestado en múltiples ocasións. Eu son concelleiro. Eu son membro da Corporación Municipal. Unha corporación municipal na que goberna un partido que non ten maioría nesa corporación. A Corporación Municipal da Coruña, titular do Estado, descoñece aspectos básicos desa candidatura. En que vai consistir a reforma do Estadio de Riazor, canto vai costar, que cartos vai ter que poñer o Concello, que compromisos financeiros hai por parte de outras administracións para financiar ese investimento. Estáse falando dun operador privado que explote ese estadio para eventos non deportivos. Cal vai ser ese operador privado? En que condicións o vai explotar? Esta información é básica para poder, en primeiro lugar, valorar se esta candidatura se asenta son unhas bases mínimamente sólidas ou se está construindo un auténtico castelo de naipes para proveer de información, primeiro a Corporación Municipal, en segundo lugar, ao conxunto da cidadanía da Coruña, para valorar os pros e as contras de que a Coruña sexa unha das sedes do Mundial 2030.